En pleno corazón do casco histórico da Coruña, hai unha casa cuxa planta baixa foi reformada recentemente polo fillo dos seus propietarios. O resultado está totalmente acorde co estilo alegre e o carácter vitalista deste rapaz, que é interiorista e se chama Daniel Pérez. Como estás? Moi ben, e ti? Fantástico. Alégrome. Con ganas xa de coñecerte. Moi ben, encantado. Esta plaza de aquí, onde me criei, de pequeno chamabanlle a Plaza de Dani. Sí, esta... A Praza de Dani? A Plaza de Dani. Sí, non sei, sinceramente non sei como se chama ahora mesmo, pero bueno, o nome é a Plaza de Dani. Mira, véndote así o espectador, que poderá pensar sobre a túa casa? É unha casa xoven, acolledora, funcional e un pouco guapa, non? Aí, desexando coñecela, Antón. Vimos a vela? Vimos a vela. Veña, seguimos-te. Moi ben, empezamos polo salón, entón. Que tes por aí? Empezamos polo salón. No salón o que temos, bueno, unha zona, sabedes, pequeñeña, pero queríamos darlle un pouco de contraste á parede, un pouco de algo diferente, non? É un recurso que é moi sinxelo, que é a tema del cambio de pintura. As cores que vedes nas paredes son as que temos no chan, na baldosa hidráulica, vale? Está curioso que en lugar de televisor xa ten ordenador. Podes ver a televisión igualmente, podes ver as series, a verdade que podes facer de todo. E podes ter a música, así que eu creo que é un acerto. E que me dis desta lámpada pendurada? Bueno, queríamos ter controlada un pouco o tema da luz, non? Entonces, focalizara un pouco na parte central da vivenda e que teña un pouco de carácter. E que fai aquí el can ali? Aquí el can, o can chamase Nacho como a televisión, sabes, o canal de televisión, National Geographic. Pois chama así, vale. Bueno, da miña irmá foi un regalo que lle fixemos ano pasado. Era porque ainda non tiña fillos, pero vai adoptar un, estamos todos moi contentos. Que guai. E vai chegar pronto, e bueno, xa deixaremos o can o Nacho para outro lado e teremos o noso novo familiar. Pois moi ben. Estou vendo que para un piso tan moderno escolliches unha alfombra certamente... Bella. Sí, non? Un pouco, ten ese toque, sí, a ver, as cousas sabes, de antes. Un pouco o tema, o concepto hoxe en día é un pouco a mestura, non? A mestura de estilos. E a verdade é que, sí, ten un estilo bastante antigo, pero que a combinación co resto dos mobles eu creo que non queda mal. É bastante sufrida para un piso dun home, dun solteiro. Para a batalla. Para a batalla, batallón. Así que, bueno, creo que quedou bastante apañada. A cociña, a ver, máis alá que é evidente que estamos na mesma zona, non? Quixemos intentar facer un contraste no chan, non? Con diferentes materiais, vale? E marcando un pouco esta zona, que igualmente é máis funcional o ter un tema hidráulico a hora de limpialo, vale? Pero igualmente, o que digo, delimitamos un poquinho máis esta zona, vale? O chan, pois, é unha imitación á baldosa hidráulica. E o que se fai agora, como gusta tanto, pois é facer unha réplica máis económica, unha imitación, acaba sendo un porcelánico, e que, bueno, creo que bastante chulo e fai unha función un pouco de alfombra. Unha illa convertida en mesa é unha mesa que funciona como illa. Nunca vira algo igual, eh? Queríamos tela a illa e a mesa, non podemos ter as dúas cousas polo tema espacial. Entón, que fixemos? Bueno, pois facemos un mix. Cando xa estaba todo rematado, veu a miña madriña. Sí, moito diseñito, pero con que se enchufa a cociña, non? Porque ten que funcionar, ten que estar conectada en todo o que fixemos, como nós temos un pouquiño de aquí. Unha das patas hai un punto de luz no chan. Ai, sí. E subimos o cable, conectamos a cociña e xa está o tema solucionado. Así que, bueno, ás veces moito diseño, pero tamén pensamos alguna que outra vez. Que original, máis respostas creativas a problemas que van xurdindo, eh? Bueno, non, xurdindo xa estaba previsto. Xa estaba previsto, porque senón unha vez que xa estiveras todo rematado, sí que iba a ser un pouco de problema. Vale, diseñador previsor, entón. E que máis por aí vexo que temos, tedes... Mira, todo branco. A cimera é de castiñeiro. Que tal a madeira para eses usos? Vai ben? Bueno, xusto que diste, a ver, pois regular. Logo temos as baldas, que tamén son da mesma madeira,
creo que queda chulo, non? A idea era, no principio, era cerralo, non? Porque sempre que está máis ordenado, non? E non entra o polvo, pero temos aquí un punto de luz que ilumina cando, bueno, a hora de traballar. Ademais de todas esas zonas abertas que tes na cociña, tamén hai algún área pechada para dar sensación de que as cousas están ordeadas, non? Sí, porque ao final tamén tens que ter un pouco a zona de servicio, non? Entonces, que sea comida, que esos platos, entonces temos a neveira e moitas veces arriba que é un espacio un pouco perdido, pois neste caso, traca, pois temos o tema da despensa, vale? Nesta outra parte, que están as escaleiras, aparece a lavadora. Así que intentamos aproveitar todos os espacios. Aquí non hai problema. A zona de servizo, pois fantástico. Sí. Entonces ahora temos o superbaño de 350 metros cadrados aproximadamente. Estou vendo que puxeches Que che parece? tres cinturóns, unha cousa feita por ti, non? Bueno, por a miña nai, pero bueno, sí, funcional é bastante sinxelo de facer. Son 3 cinturóns que mercamos nunha tenda destas así barateiras, igual que o espello, pégalo un pouquiño e xa está, verdad? Que queda ben. Aquí é onde te afeitas ti, Daniel. Que dispone o tema este que ten aquí. Bueno, así foi un pouco unha avería. A verdad que esta mañá dixeronme que iba a ver a TVG, Galloso, Piñeiro, toda a xente está un pouco, fíxeme un pouco ayudar. Nervioso e con prisas. Bueno, xa estou afeitado, xa estou ben, así que vimos ao dormitorio. Repetimos o tema da parede bicolor, non? Sí, para darlle un pouco un toque diferente ao dormitorio. Neste caso combinamos un pouco cos colxíns. O tema da madeira é un núcleo de conexión de toda a vivenda. Témola no que é o salón, no pasillo e nos dous dormitorios. Sendo un piso tan baixo, as túas vistas son directamente aos pés da xente camiñar pola rúa. Sí, a verdade é que é divertido, non? Porque normalmente estamos acostumados a ver, non, a altura da xente, a altura dos ollos, e neste caso pues, estamos controlando a xente desde outro punto de vista. A ver, se che viu a verdade, o que está guai un pouco para cotillar, non? I can hardly let things go, no, oh yeah. So listen to the sound of my voice. You better send him all my love. It's giving me no choice, no, no, no. Listen to the sound that he boys. A ragamuffin is a freedom fighter. He's handling a choice, and I know that. The dear ragamuffin is one of the... Bueno, pero esta parece unha habitación bastante confortable, non? Para ser pequeneira. O bo que ten é que, aínda que é interior, temos unha pequena xanela ao fondo, vale, que dá un patio interior, pero bueno, aínda temos un pouco de luz. É moi tranquila. E cando fai calor, ahora, como está a parte interior, é un pouquiño máis fresca que a outra. Entonces, bueno, non tens as condicións da outra que é exterior, pero a cambio tes isto un pouco máis de intimidade e tema da temperatura. Escaleiras de obra, ademais, tamén, para sair ao exterior. De obra, unha obra, sí, de obra de arte casi son. Porque son, no, aparte, ves que fai un pouco de estantería e de mesita de noite, non? Bueno, xente, que? Imos marchar ou que? Que está, o piso xa está visto, aquí eu creo que deberíamos de sair un pouquiño a refrescarnos e incluso tomar unha cervexa, non? Bueno, Dani, pois deixamos aí disfrutando do casco bello e de estar aquí un ratito a aire libre no teu barrio. Graciñas, a verdade que era hora xa, necesitaba un pouquiño de relax, así que vou terminar con unha cervexa e hasta a próxima, cando quirades. A gozalo, meu. Veña, Hasta logo. agure, chao.